cordial saúdo, falámoslles dende Baltar, en Ourense. Aquí estás a disputar o Campeonato Galego de Caza de Arceas e aquí estamos un equipo de Lumavisión Galicia composto por Xan, por Norai e por min para chegarles, pois eso, todo o que ocurra neste campeonato, todo o que dea de sí este evento deportivo cinexético. Norai, que, por certo, frío, Fai moito frío, pero seguro que os cazadores non o pasan tan mal como momento. E nós tamén tampouco imos pasar mal porque imos con eles para o monte. Paréceche? Paréceme. Nada, pois comenzamos. Solo se pode usar viper e campana, e creo que fago alto e claro, e non son da hora norte. Estes son de extremo de todas as provincias. Vale? Bos días, José María, guarda rural de aquí desta asociación. Contenos un pouco sobre a súa función. A minha función é o control un pouco das poblacións e máis o furtivismo e mirar a densidade de caza que hai. Este é un coto un pouco bastante grande para comparado cos socios que ten e ten un pouco de todo. Jabalí, ten corzo, cuello, por desgracia, cada vez vamos a menos. Perdí, superou moito. Bueno, é o que... Supoño que non habrá ninguén que sepa tanto como a ti neste ámbito. Bueno, hai moitos que saben, moitos. Cazadores saben moito máis que a min. É moito para aprender eu. Estamos con don Manuel, o responsable da Federación. Moi bons días. Pódenos contar un pouco sobre o reglamento? Sí, sin problema ningún. O campeonato de arceas basase, o reglamento está estipulando o número de arceas que podemos abater. Este ano están 3 pezas por cazador e día. Por consiguiente, é unha competición, debemos respetar as normas de caza en xeral. Cada cazador vai acompañado dun xuíz, o cual é o que vigila realmente que se están cumplindo estas normas, que se caza ca peza en vuelo e non se dispara unha peza que está quieta, a non ser que se houbera disparado primeiro, pois por motivo de que entra nunha maleza ou que sea, si se lle pode disparar no suelo, pero despois de habela batido, de haber avisado. Van acompañadas dun perro, ese perro pode levar un collar con viper, que é un sonido para cando o perro está a muestra este marcando que hai unha peza, ou ben cunha choca. Teñen 5 horas de competición,
ás 5 horas deben haber entregado ou teñen 15 minutos de retardo si traen peza, o cual se vai descontar 25 puntos da captura por cada minuto que pasa. É todo complicado desta competición. Bos días, estamos aquí con dos cazadores. ¿Cómo se chama? Fabián Marge. De que sociedade pertenece? Son de Sociedade de Caza e Pesca de Cedeira. E como está resultando todo? Cazaron algo? No, por ahora, polo momento nada, debimos mover unha, puxonola moi ben aí a cadela, pero non fomos capaces de vela. E nada, por ahora foi a única que conseguimos, non vimos, que sabemos que estaba fijo porque tiña todo cagado, todo estaba, vamos, acababa de estar ali. Hai que seguir intentando. Sí, hasta o final. Moitas gracias. Bueno, de nada.
Estamos con Jaime. Bos días, Jaime, que tal? Bos días. Ben, de momento ben. Como foi a cacería? Moi ben, pasámoslo ben. Hoxe parecía unha xornada de caza normal en vez de unha competición. Empezamos ben pola mañán, xa levantando unha arcea, pas que nos saliu emboscada, metemos 2 tiros e nada. Conseguimos levantala de novo e aí sí que a batimos. Moi ben cobrada pola cadela, bo traballo dela. En a segunda volvemos a levantala e tamén pelesamos con ela durante máis de media hora, conseguimos levantala, pero tamén super emboscada e ao final con un disparo certeiro, pois cobraron a cadela outra vez. A jornada foi boa, entonces? Fantástica. Eu a verdade que hoxe botaría 4 ou 5 horas máis de caza, porque é un coto fantástico. O ano pasado tamén cazamos aquí o provincial de Ourense, proclameime tamén campeón aquí, non sei, que fajan aquí o nacional. Se temos suerte, claro, para ir ao nacional a ver se suerte. Enseñemos. Disparos 3. Muy bien. Hai que firmar Rematou a proba, estamos con Fabián, antigo campeón do ano pasado. Que nos podes decir? Fainos unha avaliación deste ano. Bueno, para empezar, os terreos son moi aptos, un coto que me gustou moito. Non conseguín ver ningunha becada, puxome unha, pero non fun capaz de lograr ver. E nada, foi un campeonato bonito polas zonas, que isto é importante, porque se non temos boas zonas para disputar, pois tampouco non é nada. Entonces, felicitar a Federación pola escollita da zona, e tamén felicitar ao novo campeón, que seguramente é que teña moita suerte no Campeonato de España. E nada, foi para mí unha proba bonita, porque o terreo non dá opción a outra cousa, porque é un terreo moi bonito, pero sin opción a poder disparar sobre peza. Entonces, pues mira, para mí unha proba pobre, unha proba pobre, pero ben, contento. Outro ano será? Sí, sempre, estos campeonatos é así. Xa levo moitos anos nisto e normalmente
pois ten que salir todo moi ben de cara e salir o día perfecto, e uns días se pode facer algo, outros días non. O que importa é disfrutar dos novos terreos e simplemente non... Nada máis, é bonito isto, unhas veces ganas, outras perdes e punto. Claro que sí, moitas gracias, Fabián. Nada. Estamos co presidente da Federación de Ourense, Antonio García. Que nos pode contar desta proba? Pois, que vos podo contar? Que é unha proba reina da caza de arceas, é un campeonato galego desta modalidade e, bueno, feito nun lugar incomparable aquí na provincia de Ourense, é un lugar extraordinario para esta especie, que vou dicir que a xente está moi contenta, estamos agora xa no final do control e que ven a xente toda, bueno, pois satisfeita de haber participado neste campeonato e de haber pasado unha xornada de caza excepcional. Moitas gracias, Antonio. Vamos. Ben, pois logo desta xornada mañaneira cinexética aí no monte con frío, gastando, pois iso, moitas enerxías, preguntaránse vostedes, e que van xantar os cazadores? Pois ímolo coñecer o que van xantar. Aquí temos a Candia, que é a que nos vai abrir os pucheiros. Candia, a ver que temos por aí. A ver, grelos. Estes son grelos solo, non? Bueno, pero levan algo máis. Aí hai outra pota, que ten esa? Máis grelos. Oi, que bonito. Máis grelos. Temos grelos da bondo, a ver. Ternera. Tenreira, con que vai eso? Isto vai cocida. Cocida solo, xa está. Cocido. Sí. É dicir, a tenreira cos grelos. Os grelos. E logo, Temos... vamos alá, a ver o que temos por aquí, que temos unha morea de comida. De porco. Cachucha. Panceta, parece que. Panceta. Lacón. Chourizo. Chourizo gordo. Orella. E xa está. Bueno, non me diga que non chega, Porque eu penso que sí, Este é un cocido de pobo, Eso. Sí, sí, sí. Cantas enerxías pode ter isto, máis ou menos? Que calcula vostede? Non sei. Bueno, pois este é o que van comer os cazadores agora, xa coñecidos os resultados, a ese xantar de confraternidade de clausura, van a estar autoridades, pero nós xa nos adiantamos, veñemos á cociña e xa amosamos a todos vostedes, pois eso, o que van xantar. Para min é un gusto estar hoxe aquí acompañada ademais da xefa territorial da Consellería en Ourense de Vitoria, do xefe de servicio de Juanjo, por suposto do alcalde que hoxe nos recibe, e ao lado de Javier, o presidente da Federación Galega de Caza. Hoxe, que me cambiaron ademais o nome outro día, deixei de ser directora xeral de conservación para ser directora xeral de Patrimonio Natural, que creo que é un término ademais moito máis comprensivo do que significa, pois para mí o patrimonio natural evidentemente tamén é a caza. Porque o patrimonio natural ao final resume o que temos en Galicia, que é a flora, que é a fauna, que son os ecosistemas, que é a biodiversidade. E sempre o digo nos actos os que túa gentileza a Federación de Caza de invitarme, que se hai alguén que conserve, que se hai alguén que protexa o medio ambiente e a biodiversidade, sodes vos, porque vos ademais necesitades o terreo perfecto para poder exercer non unha actividade deportiva que tamén, pero si realmente xa unha actividade que todos levades dentro. Eu sempre digo que o cazador, tamén o pescador, se levanta pensando na caza, se acosta pensando na caza e algo debe ter a caza cando move a tanta xente diferente. A caza maior casi camiña por o seu pé, pero a caza menor, directora, entre todos temos que recuperarla. É un patrimonio de Galicia, é un patrimonio ao cual non queremos ni podemos renunciar.
Dito isto, os cazadores, aparte de formar parte do patrimonio natural, tamén somos uns grandes amantes dos animais. E voulle mandar, voulle arrojar o guante á directora general, lógicamente, porque a lei de protección animal ten un lunar que é o uso dos collares. Eu creo que temos un compromiso, tamén vou dicir que temos un compromiso, directora general, que os VIPER, os collares de localización e os collares similares está garantizado o seu uso. O 100%. Pero hai un collar que é o collar de adestramento, nalgúns momentos mal chamado collar de castigo, o cual nos reivindicamos o seu uso racional. Entón, pido comprensión e diálogo para poder emendar ese texto da normativa e que poidamos, de alguma maneira, salvar a vida de moitos cans. Salvar a vida de moitos cans. Vale, que quede claro, os cazadores queremos salvar a vida deses cans. Queremos, a través do adestramento nacional, poder convertiros en cans nunha conducta normal. Iso é o que pedimos. Entón, non pedimos maltrato animal, ao contrario, sempre estamos do outro lado do maltrato animal, sempre vamos a ser críticos con o maltrato animal, pero pedimos comprensión e pedimos que seamos igual que o resto das comunidades autónomas. Cazadores, somos parte da sociedade galega, somos parte fundamental da sociedade do rural galego, non nos podemos esquecer que Galicia, aínda que temos cidades moi bonitas, sigue sendo eminentemente rural. Por suposto, no proxecto, todavía, anteproxecto de lei de protección e bienestar dos animais domésticos, que aprobará o Consello da Xunta para pasar a súa fase parlamentaria, eu espero que no mes de xaneiro. O gran problema, o gran tema polémico que temos agora coa Federación, porque o resto de alegacións, bueno, pues prácticamente están todas admitidas, como sabe Javier, é o tema do chamado collar de castigo, collar de adestramento. O resto dos collares, por suposto, refrendo as palabras de Javier, están absolutamente permitidos, están absolutamente autorizados. Eu comprometíme con Javier a facer un texto, creo que así, Javier, moi parecido ou igual á Lei Cifuentes. Se lees a Lei Cifuentes de Madrid, veredes en que termos esta consellería, porque é a única lei de animales moderna, por lo tanto, que ten revisado a legislación, en que términos está escrito. Eu estou segura, absolutamente segura, que todos os que estamos aquí estamos en contra do maltrato animal. Que non hai ninguna discusión. Pois como todos estamos de acordo en contra do maltrato animal, non vai haber ningún problema para aquel que non maltrata os animais nesta lei. Outra cousa é que nos maltrata ou nos provoca sufrimientos ou dor innecesaria. E todo isto podemos empezar a repartir os premios, Javier. Bueno, pues repartamos. Estamos aquí, ou seguimos aquí, mellor dito, neste pobo ourensán, concretamente en Baltar, e aquí, eu non sei como fai a verdade, teño que dicirlo deste xeito, que ela, sempre que a chaman, sempre está conosco. É a señora directora xeral de Conservación da Natureza, que, por certo, cambiouse o nome. Señora directora, como estamos? Moi ben, Luís, moitísimas gracias, e claro que é un placer para min sempre estar con vos e sempre estar co mundo da caza. Curiosamente, escoitábamos antes, nese discurso que pronunciou, que hai algo novo, hai unha novidade aí, de boa nova para os cazadores.
A ver, sí, evidentemente para nós os cazadores sempre o decimos, é unha peza absolutamente fundamental no meu traballo, son os socios naturais e colaboradores, e bueno, é o que decíamos, e intentei clarexar, además aproveitando que me daba o pé o presidente da Federación Galega de Caza, o tema polémico do uso dos collares, por exemplo, hoxe nesta competición, na competición da becada da Arcea, sei que se utiliza moito un tipo de collar que é o bip-bip, existía certa polémica de que a Consellería, a Dirección Xeral, a través desa lei, prohibía a utilización dese collar, e polo menos me deu oportunidade de desmentilo, é dicir, o único que está en cuestión, evidentemente, é que está hoxe por hoxe na lei, porque creemos que ocasiona un maltrato. Aí vamos a replicar o modelo Cifuentes, o modelo da Lei de Madrid, e o collar chamado de castigo. Os demais collares, por suposto, están permitidos. Eu decía tamén, eu estou segura que todos os que estábamos nesa reunión somos amantes dos animais. Partindo de que ninguén quere o maltrato, non vamos a ter ningún problema en aprobar unha lei que é absolutamente pacífica para os animais e, consecuentemente, para os cazadores, porque, a pesar de todo, eu sempre o defendo, os cazadores queren moitísimo os seus cans, polo tanto, van colaborar con nós en protexelos. Claro que sí. Directora, hai unha pregunta que quería facer tamén, remata a temporada de caza, que podemos dicir dela? Foi regular, cativeira, boa? Bueno, pois o tema da caza menor está aí, evidentemente pois é un problema recurrente, ademais é moi complexo de solucionar o problema fundamentalmente, bueno, pois do coello, porque se vai máis aló de que poida non haber hábitat, sino que, bueno, pois hai un problema endémico, unha enfermedade endémica, e, bueno, estamos traballando desde a propia Consellería para facer, bueno, por recuperación de ese tipo de caza. Con respecto á caza menor e con respecto, además, ao rei por excelencia xa da temporada, que tantos quebradeiros de cabeza lle ocasiona aos agricultores e aos conductores tamén. Estes últimos días vemos de ter un montón de noticias de accidentes de tráfico, pois eu creo que a temporada do xabalí, que prácticamente xa dura todo o ano, porque realmente xa dura todo o ano, bueno, pois é moi prolífica, é moi prolífera, e incluso, bueno, pois desde a propia Consellería pois artellamos fórmulas moito máis sinxelas para dar as batidas, moitísimo máis rápidas, e, bueno, entendemos que aí si haberá un bon número de pezas abatidas. Bueno, pois, derradeira pregunta xa, señora directora, que noticias temos por aí importantes, ademais das que dimos agora? Que hai algunha noticia máis? Bueno, pois hai noticias que temos pendiente, evidentemente temos que acometerlo, un regulamento de caza dunha lei de caza que se aprobou, bueno, pois hai un par de anos, e que ademais exixe, bueno, pois agora dotala do seu propio regulamento, que é onde realmente se concretan as cousas que a lei deixa normalmente máis vagas. Aí o faceremos, evidentemente, da man dos cazadores, de todos os cazadores e cazadoras, que algunhas xa hai galegos, o que queremos é que saia un reglamento de consenso, un reglamento onde todo o mundo este cómodo, e ademais un reglamento que responde e solvente os problemas que teñen os cazadores galegos. Directora, nada, moitísimas gracias. Un placer, Luis, moitísimas gracias a vos. Moi brevemente decir que é un orgullo para o Concello de Baltar, para que por Pala estedes aquí, que me gustaría que o repetirades, que viñerades e que as circunstancias cada vez foran mellores. Para iso pido un esforzo a quen poida ter a capacidade de facelo para que os nosos montes, o noso medio ambiente sexa mellor cada día. Gracias e bon proveito. En esta serie de entrevistas, pois non podía faltar a máxima autoridade de aquí de Baltar, concretamente o señor alcalde. Señor alcalde, como estamos? Pois ben contentos de recibirvos, de que esteixades aquí con nós, de que traigades ambiente a esta terra, de dinamitala e do que se trata. E eu estou agradecido, encantado de que haxa aquí pois esta grande cantidade de deportistas, máis que cazadores, porque lamentamos que a caza últimamente pois hai que recoñecer que brilla por a súa ausencia, pero que ten unha parte extraordinariamente bonita, que ha de facer un exercicio sano e de respetar e protexer o noso medio ambiente. Alcalde, dame impresión, non sei por que vostede é cazador. Sí, eu son un sufrido cazador, como os meus conveciños, que me gustaría que houbera moitas máis especies, non para cazalas, sino para disfrutar delas mesmas. E creo que ao respecto, empezando por min, teño que asumir esa responsabilidade que todos debíamos ter
para mellorar pois o entorno, o hábitat, todos aqueles elementos que sexan necesarios para poder mellorar, porque é lamentable que ano tras ano, incluso en terrenos tan extraordinarios, permitídeme que os diga como os do noso Coto, para min dos mellores da comunidade, pois cada día teñamos menos especies. Dende aquí quero invitar a quen teña o respeto, capacidade para poder traballar, dirixentes da asociación, os cazadores, empezar por nós mesmos, que podemos facer cousas, e por todos para que non se perda esta bonita, non sei se chamarlle profesión, este bonito deporte, este bonito hábito de sair aos nosos montes, de disfrutar con eses perros estupendos que existen ca nosa natureza. Pero para eso temos que implicarnos, porque lamentablemente o vexo esmorecer. Eso é verdade. Señor alcalde, hai algo tamén que é importante, os cazadores somos todos, non uns. Todo cazador lle gusta a boa mesa. Logo, despois sempre hai esas merendas, esas farras que hai, que son tan sanas, non? E tan deportivas, hai que dicilo así, porque cando de camaradería, de unión, do colectivo. E a min contoume un paxariño que vostede a veces non vai cazar, pero sí asiste a esas comidas. Pois sí, a verdade é que é certo, eu recoñezo que creo que esta bonita afición nosa de caza pois leva consigo esa parte de convivencia e de disfrute que aquí a verdade é que practicamos moito. Eu non quero esquecerme, indan que o mellor me desvíe, permítemo, de agradecerlle a quen fai posible que exista o que teñamos, indan que sexa pouco, a organización de caza, empezando por o noso presidente e directivos locais, os da Federación de Caza, e incluso os representantes autonómicos que aquí estiveron, tamén dando testimonio da súa presencia. Por outra parte, tanto eles como eu mesmo temos o deber de estar co pueblo, auténtico protagonista, como son os propios cazadores, e dicir que sí, que ten esa parte tan extraordinaria de facer convivencia, de facer amizade, de facer agradable, de facer comentarios, moitas veces para burlarnos sanamente do que sucede, pois do que se lle escapa unha peza, que por outra parte é unha maravilla, que se escape para que queden para outro día, e claro que ten esa parte importantísima por o cual temos que todos por o noso gauciño de area para que non esmoreza isto, senón que vaya máis e que haxa máis, senón cazadores, máis deportistas que salgan ao monte, non? Alcalde, nada, un placer, de verdade, moitas gracias. Moitas gracias a todos, espero que repitades esta experiencia e vervos de novo por aquí, por Baltar. Estaremos encantados. Moitas gracias. O que afección pola caza. Se lles dicimos que un cazador veu de Huelva a Santiago en avión, ali collérono e veuse aquí a participar neste torneo que se disputou aquí en Baltar. Témola aquí connosco, eu non sei nem como se chama, a mí dixeronme, este home merece unha medalla por o sacrificio que fixo. Como te chamas? Rafael, hombre, viñeche de Huelva, que pasa para vir aquí con tanto trayecto e con tanta ansia e placer? Pues a afición que tírate, gústate cazar, iso. Estuveche cazando? Sí. Pola mañán? Sí. Estás un pouco dormido? Sí, bueno, un pouco cansancio hai. Hai cansancio que te se ve nos ollos, non? Yo curioso é que agora remata o campeonato, o xantar de clausura, e tes que ir outra vez para Santiago para coller o avión para lá. Ás 9 da noite para Huelva. Bueno, para isto é un sacrificazo, non? Bueno, cando te gusta algo, pois faelo e fora. Pero, suelo facer con frecuencia isto ou porque hoxe foi o campeonato? Bueno, hoxe foi o campeonato, pero normalmente veño para cazar igual. Veño 3 días, pois se me cuadra en domingo, pois vou cazar, o jueves vou cazar. E en Huelva? En Huelva nada, en Huelva traballar. No, traballar solo. Solo estás traballando ali, non? Sí. O sea, que tes aquí a familia toda, estás traballando e ves pa aquí. Sí. Nada, pois, únicamente o que dicía, que vamos, que eres un auténtico fenómeno neso, en viaxar e en cazar non moito, porque hoxe creo que non puntuaches, pero bueno, outro día será. Non puntuei, pero bueno, iso nada, iso de menos. Nada, por moitas gracias e boa viaxe. Vale, gracias.
Estamos con José Manuel, o presidente da Sociedade de Caza. Que tal, José Manuel? Bastante ben. Fáganos unha pequena avaliación do evento. Bueno, moi ben, moi bonito. As capturas, máis ou menos, ainda que puderon ser un poquinho mellores, que, bueno, a un principio sí se viron, non é fácil matar. Todo o cazador falla, Todo o cazador falla. Pero, bueno, ben. Bastante ben. Moi ben. Moitas gracias. Ben, a ti. Pusimos poñer o punto final, pero non podemos facelo, lóxicamente, sin falar co señor presidente da Federación Galega de Caza, don Xavier Nogueira. Vostede aquí, estiva mañán. Bueno, contanos un chisco, como viu este campeonato? Bueno, unha vez máis, xa van 21, non? Entón, este campeonato de Arceas non deixa de ser un campeonato dunha caza moi selectiva, non? De cazadores con un nivel de competitividade moi alta, con cazadores dun nivel incluso de respeto á natureza e ecoloxía, cunha sensibilidade altísima, e ademais con, xa digo, con uns resultados importantes, non? 6 arceas nun campeonato autonómico, esta é la mar de ben, non? E as que se viron. E as que se viron, que estamos a falar de, me parece que 24 avistadas ou máis ou menos, o cual significa que hai caza, significa que o paraxe é impresionante, non hai moitos hábitats mellores na comunidade para desenrolar unha proba como este, e bueno, para nós é un auténtico placer vir a estes paraxes, agradecer á Sociedade de Caza, agradecer aos cazadores o seu comportamento, agradecer ao alcalde de Baltar a súa hospitalidade, que estivese connosco aquí no acto de clausura, durante todo o tempo que durou o acto. Ademais, sei de boa tinta que tiña compromisos adquiridos anteriores a este acto e que estuvo aquí connosco, polo tanto agradezcollo. E tamén, bueno, compartir con el moitas inquedanzas, sobre todo a inquedanza da mellora da caza menor, non? Eu sempre digo que, e ademais os que me coñecen saben que creo que a caza menor tocou fondo en Galicia e que temos que facer cousas por mellorala, non? Tamén é todo contra ela, non? O hábitat empeza a ser contra ela, as enfermedades que atinxen o coello son devastadoras, as perdices perden hábitat, non cabe dúbida, pero este é un dos hábitats naturais que se conserva como fai case un século. Por lo tanto, aquí temos que poñer un poquinho máis de carne no asador, temos que, ao mellor, todos empuxar na mesma dirección e intentar mellorar este aspecto, senón preto, si moi perto desa cor. Eu sempre digo castaño moi oscuro, non? Entonces, antes de que se meta a noite, debemos facer algo para que melloren estas circunstancias, esta situación. Dito isto, bueno, a arcea en concreto é unha ave migratoria que ven cando apreta máis o frío, ven menos cando apreta menos, pero que, sin embargo, temos un hábitat fenomenal para ela, non? Galicia, con toda a cornisa cantábrica e con toda a faixa atlántica e o seu litoral, digamos, a 200 km ao interior, é unha zona privilexiada para a arcea. E, de feito, onde máis se cazan arceas en Galicia ou sordas en Cantabria ou becadas no resto da península, pois becadas e chochas en Navarra. E chochas en Navarra, e sordas. Bueno, esa ou a dama do bosque, como me chaman tamén habitualmente. Creo que a arcea que é unha das cazas aínda que queda en Xebre, polo tanto debemos aproveitala e debemos tamén ser racionales no aproveitamento. Non podo decir outra cousa que calificativos da louvanza ao colectivo dos cazadores de arcea. Son unhas persoas implicadas. Ahora mesmo vimos de firmar un convenio para un estudio das propias arceas. Imos recoller nas 4 sedes provinciales na Federación Galega de Caza todas as mostras que nos traen os cazadores para poder contribuir a este estudio e para ver a evolución da especie e ver como podemos aproveitar de forma máis racional. Eles están moi implicados e vimos de firmar un convenio co Clube de Arceas que creo que é importante tamén evoluir en ese senso, non? Presidente, que non lo conta todo vostede con unha pregunta, dá gusto, non? Non hai que machacar os sesos aí para preguntarlle. Pero si dicirlle, xa para rematar, se é tan amable que nos diga un titular, que titular lle poría a vostede? Un titular, por suposto, corto, a este campeonato. Un ano máis, un éxito.
Pois aí queda eso, un ano máis, dito polo señor presidente, e eu penso que é acertado, aí queda ese titular. Moitas gracias, presidente. Gracias a vos. Tamén decir que un dos medios de comunicación sempre presente neste campeonato sodes vos, sodes benvidos, e sinceramente dá gusto falar de caza con xente que sabe de caza. Moitas gracias.